propiamente sobre las tablas, sobre el escenario. Una frase que me gustó mucho, que decía, el teatro como el amor requieren una intimidad. Hai que, para poder romper a barreira de estar realmente o que hai que estar, hai que olvidarse moito de si mesma, dunha mesma. De ti como Melania, de ti como Alejandra, non? Que de repente é como iso, poñerse ao absoluto servizo da outra persoa e do que está pasando. Como teñas unha mirada mínimamente externa do que estás facendo e de como estás facendo, rómpese a maxia, non? E a conexión. Supoño que a iso se refería tamén María coa cuestión da intimidade, que é un exercicio de xenerosidade tremendo, porque ti lle estás ofrecendo todo o que tes a ese personaxe que estás interpretando, non? Yo asocio esa intimidad también a cierta fragilidad que se tiene ahí en ese momento. Sí, creo que claro, de estar estamos... tú sola, observada y entregando, pues eso. Canto máis vulnerables esteamos, máis cousas nos poden pasar, pero temos que estar dispostas tamén a ser vulnerables. A min gustame moito, hai un libro de Dick Donnellan que me encanta, que se chama El actor y la Diana, que precisamente fala diso, non? Que canto máis fora esteas de ti, máis podes chegar ao personaxe. É algo que a min resultame moi útil tamén particularmente na docencia, por iso, porque normalmente nos estamos no lugar de querer demostrar que vales, querer demostrar que o sabes facer ben, querer demostrar, e se estás querendo demostrar non estás na túa tarefa, no que tes que estar, que é escoitar, ver que pasa. Ti xa tes aquí nas costas, porque xa o traballaches, o texto, as circunstancias dadas, o conflito, o obxectivo, estrategias, pero todo iso tense que axustar ao presente absoluto e iso pode provocar modificacións. Claro. Te iba a preguntar, con Continente María viajaron bastante, ¿no? Llegaron también a Latinoamérica. ¿Cómo se siente cuando les presentan como una compañía española y no como una compañía gallega? É extraño porque, claro, no meu documento de identidade pon que eu son española, pero claro, para min Galicia, eu son primeiro lucense, despois galega, despois española, despois europea, despois cidadana do mundo, ou son quizáis cidadá do mundo antes que calquera outra cousa. Pero sí, nos vivimos un pouco como os galos en Asterix e Obelix, a sensación que me dá.